Dinalizar é divino. Dinalizar é proteger a viña do idio con dinali, dunha forma consistente, completa, robusta e adaptable. Dinali é un antioidio único, preventivo e curativo para a protección de follas e ácios cunha gran resistencia ao lavado. Dinali ten unha formulación baseada nun produto natural e biodegradable que non presenta clasificación toxicolóxica e é moi seguro para o operario e o medio ambiente. Dinali é divino é un produto sin Máis información na nosa web. No marco dos primeiros días da campaña electoral, os socialistas mantiveron hoxe un encontro enxantada co secretario Xeraldo PSDG e presidente da Deputación de Lugo, José Ramón Gómez Besteiro, e co secretario provincial, Juan Carlos González Santín. A candidata Chantadina, Raquel López, así como outros membros da súa lista, visitaron o polígono industrial dos Acibros, xunto co líder dos socialistas galegos despois de xantar nun restaurante da vila. Alí, a cabeza de lista e actual voceira do PSOE na corporación salientou o traballo do seu equipo durante estas semanas en contacto cor veciños e loubou o fomento do polígono durante o bipartito. Amosandolle esos veciños os plans que temos para os vindeiros anos de chantada, esperemos que cun goberno do Partido Socialista e hoxe tocou nos o polígono, que foi unha das grandes apostas eh do bipartito eh cun alcalde socialista como foi Manuel Anxo Taboada. Queremos agradecer ao presidente da deputación, que hoxe viñera con nós a facer o traballo que facemos todos os días, é dicir é un máis de nós repartindo os programas e falando coa xente. Gómez Besteiro salientou a política de emprego dos socialistas dende as diversas institucións que gobernan. Tamén se fai política industrial desde os concellos e desde as diputacións. Este é un bon exemplo de, do que foi cubrir unha necesidade que tiña chantada de toda a súa comarca, que era que non había solo industrial. Eh, podemos presumir agora, 4 anos despois, desa magnífica ampliación, que por certo además está quedando pequena, é dicir, os próximos 4 anos, a Diputación e o Concello de Chantada van a ter que traballar xuntos unha vez máis para que efectivamente se eh, ampliemos esa oferta de suelo industrial. Unha das grandes apostas destes últimos 4 anos desde a Diputación de Lugo foi precisamente competir en precio de, en precio de mercado e fomos muy, claramente moi competitivos cos que ofertaban outras administracións como por exemplo a Xunta de Galicia. Eh, a Diputación é moi competitiva na oferta de precio de suelo industrial, casi estamos rondando eh un pouquinho por riba dos 30 euros, co cal estamos permitindo que moita empresa local e non tan local, como é o caso onde estamos, pois podan ampliar a súa a súa a súa superficie industrial e generar emprego. No polígono empresarial Chantadino visitaron algúnas das empresas en funcionamento e durante as declaracións aos medios, Besteiro tamén aproveitou para facer un repaso a grandes rasgos dos logros máis importantes tanto do organismo que preside como da etapa do recente bipartito Chantadino con goberno de socialistas e nacionalistas. Nos cumplimos con esta, con esta comarca, cumplimos a través da iniciativa industrial, cumplimos a través da infraestructura de, de polígonos, de, perdón, de, de, de parques de, de extinción de incendios, cumplimos ademais co canon energético, durante estes últimos anos fomos capaz de dar cumplimento a unha débeda histórica da comarca de Chantada e os próximos 4 anos teñen que vir da máu tamén de concellos socialistas que son concellos que promoven un suelo industrial barato moi adaptado ás necesidades de cada unha das comarcas e no caso de Chantada pues vai moi dirigido sobre todo a transformación da, dos produtos agrogandeiros.